Todas, amigas e amigos, comenzamos este roteiro que é un homenaxe ás persoas represaliadas polo franquismo. Como dixo Rubén, vimos parar en 4 sitios representativos un pouco das familias políticas e sindicais que había naquela época: socialistas, comunistas, anarquistas, nacionalistas e anarquistas. Morte para o guerrilleiro Manuel Díaz máis tarde na cárcel da Coruña. Nesta situación de terror, organizase clandestinamente na cidade a partir dos anos 40 unha oposición política que vai estar liderada polo Partido Comunista. As distintas accións de sabotaxe e propaganda que se realizan, algunhas de gran espectacular de atrevemento, falanos da súa importancia e capacidade organizativa. Sigan como exemplos o lanzamento de pasquís no campo de fútbol de Riazón no 45, ou a colocación de bandeiras republicanas no 1 de maio do 46 por toda a cidade, incluso no edificio da Falange da Plaza de Pontevedra. Fortalécese e reorganízase nesta época o exército guerrilleiro. Un dos maiores éxitos da guerrilla. Tamén se non me conseguí. Parece mentira cuando salían por la calle a las salas y a nosotros nos escondían en el váter, a mi primo, a mi hermano y a mí, para que no saliéramos ahí. Y yo decía, ¿qué hicimos algo malo para que nos castiguen? No pensábamos que era que nos escondía para que no salís por allí en procesión. Y así toda nuestra vida queríamos hacer entrar en un trabajo que iban a investigar quiénes éramos y decían los de Falange, sí, son buena gente, pero no van a misa. Y eso ya te marcaba para todo. Entonces, mi madre también era una persona muy firme y nunca les quiso firmar, lo que decía también antes el compañero, nunca firmó la partida de función porque ponía mentiras. Mi madre dijo, no firmó eso. Pero cuando vino la democracia, la llamaron del ayuntamiento y le dijeron, señora, ¿puede usted firmar aquí? E un monumento de lembranza dos mortos en defensa da liberdade. Non podía deixar pasar este homenaxe para facelo sobre un mozo como Pedro Galán Calvete, que representa un pouco eses centos e centos de mozos e mozas co corazón cheo de liberdade, xente moi xenerosa que só por defender unha idea foron represaliados, foron asesinados. Pedro Galán Calvete, con 13 anos, xunto con Xenaro Mariñas del Valle, escriben a nosa terra aquel chamado que les decían os mozos da Coruña para facer aquí as irmandades, para facer aquí as mocidades galeguistas. Xa con 18 anos facía mítines con Suárez Picallo, con Antón Vilar Ponte, cando a súa familia, no momento xa da guerra, no momento co fascismo, levounos a esa longa noite de pedra, lle propoñen marchar ao outro lado do mar, falárase antes como nos acolleron ao outro lado do mar a tantos e tanta xente que tivo que deixar o seu país, lle propoñen marcharse coa inocencia da mocidade, pensa que el non fixera nada, que nada lle podería facer a el. Uns días despois veñen a buscar e é asesinado. Esta rúa recolle entón esa homenaxe a tanta xente que morreu só por defender unhas ideas de liberdade. Xente moi diversa, galeguistas, socialistas, republicanos, anarquistas, xente...
¡Viva!